diría, por exemplo, o insulto. O insulto como ferramenta de socialización. Estamos moi acostumadas a que cada vez máis dá a impresión, pero igual é cousa miña, non? Se empreguen determinados insultos como referencia de colegueo. Entón, como te estou chamando maricón, pero eres mi amigo, xa non conta, non computa. Para min o tema dos insultos é particularmente relevante por varios motivos, non? Bueno, hai un montón de estudos que nos din cales son os insultos máis utilizados. Case todos os insultos máis empregados nas aulas teñen que ver con cuestións de xénero. Co cal, aí é importante ver de onde saen, non? E por que saen. Quero dicir, non estás chamando ao teu colega cabrón, estás chamando maricón. Travelo, puta, todas estas palabras son as que máis se utilizan ao final. Bromas, insultos e tal, pero hai tamén unha que doe moito, sobre todo a rapazada trans, que son o aillamento. Non, cando de repente hai unha persoa que queda soa, moi soa. E iso doe moitísimo. Entón, esta violencia sí que encontramos que exercían de igual maneira homes e mulleres cis, por exemplo, ou incluso o colectivo, que era algo que era bastante paritario, non? No sentido de que creo que tamén unha forma de violencia como super dolorosa para a rapazada, non, que o está vivindo. Nese momento como adolescencia toparte só é moi difícil e ao revés. Cando consigues un grupo que nos contaba, non? Se tes un grupo de persoas que te están apoiando, cos que podes falar moitas veces, é como super importante neste momento da vida. Por eso o tema do illamento me parecía como super interesante tamén tratalo, non?